O Berberecho de Noia pechará este domingo a primeira fase da Liga. Os noieses son os últimos clasificados do grupo e buscarán a súa segunda vitoria ante o Tui. Esta temporada 2025-2026 está a ser complicada para o Berberecho de Noia. O conxunto da Vila Noiesa disputa un ano máis a primeira división masculina de baloncesto enmarcado no Grupo Sur, pero esta primeira fase da campaña non saiu segundo agardado. Na cuarta xornada o equipo perdeu a Noel Pouso por unha grave lesión, rompeu o peroné e dislocou o pé esquerdo nunha desafortunada acción. Esta baixa, sumada a lesións puntuais de outros xogadores, lastrou o equipo que só puido sumar un triunfo nas 11 xornadas disputadas, a vivida na sexta fin de semana da competición ante o Allariz. Os amarelos son os pechacancelas do grupo e estaba previsto que a pasada fin de semana pecharan a primeira fase, pero a cancelación das actividades deportivas pola borrasca obrigou a adiar o encontro. Este domingo o Alonso Rodríguez acollerá o derradeiro partido do Berberecho nesta primeira fase da Liga e o equipo quere poñerlle fin co segundo triunfo. Os noieses reciben a visita da Sociedade Deportiva Tui, quinto clasificado. O Noia chega a este encontro como o peor ataque da competición, ao sumar unha media de 64,18 puntos por partido anotados. Sen embargo, no apartado defensivo é o terceiro mellor equipo ao recibir 76,9 puntos por partido. Agora os amarelos buscan pechar esta primeira fase cun triunfo para afrontar con máis confianza a segunda parte da Liga. Este domingo, ás 5:30 da tarde, o Berberecho de Noia e a Sociedade Deportiva Tui veránse as caras no Alonso Rodríguez.